Compañeiras, compañeros, boas tardes. Dende o colectivo de xubiladas e xubilados e pensionistas da CIGA, temos claro que as pensións son un dos campos de batalla do capitalismo neoliberal e voraz que nos inunda. O seu obxectivo é desmantelar o sistema público de pensións, a educación e a saúde. En resumo, todo aquilo que lle dá dinheiro. Por iso, apelamos que as persoas xubiladas nos manteñamos firmes na defensa dos nosos dereitos. E, sobre todo, chamamos a todas e todos os traballadores e traballadoras a que loiten xunto a nós para conquerir unhas xubilacións xustas no futuro. A CIGA Na CIGA levamos anos en defensa dunhas pensións, duns salarios e dunhas condicións laborais dignas na nosa terra. É por iso que seguiremos a pelexar. Non nos deixemos enganar, síganos a mentir. Con rigorosos análisis feitos por supostos expertos, buches agradecidos da economía. E agora o noso apoio aos emigrantes e retornados e a todos aqueles e aquelas que non están con nós porque están nas cadeas españolas. Na Galiza, emprego, salarios e pensións dignas. Por unha Galiza ceibe. Coa CIGA, a loita continúa. Compañeiros e compañeiras, saímos hoxe en todas as rúas de Galiza para exixir o fin do roubo ás nosas pensións e ao intento permanente a través de estudios sesudos, de discursos apocalípticos e catastrofistas que o que pretenden é poñer en cuestión a viabilidade e o futuro das pensións públicas para pretender intentar impoñer un sistema privado de pensión. E hoxe temos máis razóns das que tiñamos onte, despois de escoitar o que dixo o presidente do goberno español, cando onte afirmaba de forma insultante que o Partido Popular, desde que está no goberno, non recortou as pensións, ou que non hai marcha atrás nas reformas feitas. Reformas, por certo, que, como sabemos, tanta extensión da pobreza e das desigualdades sociais está a causar. Non podemos consentir
que o Partido Popular siga facendo oídos xordos ao clamor social que demandamos pensións dignas. E é indecente que se anuncien medidas que ligan calquera mellora das pensións a que se aproben os orzamentos xerais do Estado ou que queiran manter inamovibles as reformas que nos levan á situación actual e que provocan que en Galicia teñamos as pensións un 15% máis baixo que a media do Estado, que o 65% das pensións galegas estén por baixo da mínima ou que as pensións das mulleres galegas teñen unha fenda superior ao 36%. E é importante que lembremos que a causa deste empobrecimento das pensións é por obra e gracia das reformas do sistema público de pensións feitas no 2012 e no 2013 polo Partido Socialista Español ou polo Partido Popular e co apoio incondicional de UGT e de Comisións, e que xa nos levou daquela que nós foramos os únicos que estiveramos dando unha resposta e mesmo chegáramos a convocar unha folga xeral en xaneiro de 2011. E estas reformas do 2011 e do 2013 impuxeron recortes tremendamente regresivos e dirixidos fundamentalmente a dificultar o acceso ás pensións públicas dignas, rebaixando a súa cuantía, retrasando a idade de xubilación, aumentando os anos do cálculo para a obtención da base reguladora da pensión, incrementando o número de anos para cobrala, desligando as pensións da suba e a súa actualización do IPC e introducindo o chamado factor de sostenibilidade que a partir do 2019 provocará que canto máis maiores sexamos, menos imos cobrar, porque cada ano que vivamos máis nos reducirán as pensións entre un 0,7 e un 0,9. Reformas das pensións que teñen e que seguro terán máis graves consecuencias porque provocaron importante perda do poder adquisitivo e que os pensionistas e as pensionistas que hoxe acceden á xubilación o fagan percibindo unhas cuantías inferiores a quen accederon en anos anteriores. Pero resulta lamentable ver como os teóricos partidos da esquerda que agora corren a convocar manifestacións e protestas pero que son incapaces de anular as reformas que o Partido Popular ten levado adiante ou o Partido Socialista pese a que é un goberno do señor Rajoy que non ten maioría no Parlamento Español. Por iso desde a CIGA témolo moi claro que neste tempo difícil que temos seguimos chamando, como levamos anos facendo, a estar máis e mellor organizados para dar unha resposta a esta situación. E levamos anos facendo, por certo, sen ningún tipo de cobertura polos medios de comunicación. E estivémonos facendo, desgraciadamente, non só en solitario, porque ninguén quiso aguantar o tirón de dar unha resposta e facer forza con nós para evitar estas reformas, e ninguén como a nós tivo valentía de actuar e de estar na movilización, de non ter dúbidas de que había que dar unha resposta, non sucumbir á resignación ou entreguismo sindical. Por lo tanto, agora ninguén nos pode dar lixos á hora de combatir ante esta situación que vivimos no día de hoxe. E hoxe, 15 de marzo de 2018, recordamos o chamamento que fixemos hai uns meses e que hoxe voltamos a facer a que non queira escoitar e a quen queira recoller a nosa aposta a traballar en común para conseguir dar unha alternativa que pasa neste momento por acumular forzas, por acumular movilización e chegar, se é necesario de inmediato, a unha convocatoria de folga xeral que obrigue ao Partido Popular a retroceder nas súas posicións antisociais, antiobreiras e antigalegas. Cando facemos este chamamento e cando recordamos este chamamento facémolo porque o empobrecimento e o deterioro dos salarios, da precarización constante e imparável exixe dunha folga xeral para demostrar
a nosa capacidade de resistencia, pero tamén a nosa capacidade e a nosa disposición de loitar pola recuperación dos nosos dereitos e precisamente para frenar posibles e futuras reformas das pensións, porque non podemos esquecer que neste momento o Pacto de Toledo sigue traballando e sigue cociñando posiblemente unha nova reforma das pensións. Por iso, desde a CIGA, non imos parar en seguir tendo iniciativas frente a este proceso que vivimos de aceleración no retroceso de condicións de vida dos nosos dereitos e das nosas condicións sociais. E mentre non haxa derogación da reforma das pensións, é imposible que alguén fale de que pode haber pensións dignas. É a derogación da reforma laborais, da reforma da negociación colectiva, da reforma das pensións, o único camiño posible para articular medidas que garanten de verdade a viabilidade do sistema público de pensións, que podamos ter unhas pensións que garantan o poder adquisitivo e que as pensións mínimas, que é o que reclamamos, sexan igual ao salario mínimo interprofesional. Por iso mesmo, desde a CIGA, emprazámosvos a seguir na loita. Ánimo, adiante e a loita continúa.